Bueno, e agora vamos a pasar ás tipoloxías, xa para rematar, as tipoloxías das barcas tradicionales ao longo e ancho do río Miño, non? Bueno, isto das tipoloxías pode ser un pouquiño problemático, ou máis que problemático, igual que vos decía antes, que admite distintos enfoques, como pode admitilo o propio concepto ou conceptualización do que son as barcas tradicionais, non? Partindo da idea de que son construcións artesanales, de que non hai ningún modelo industrial, establecer tipoloxías non é nada fácil, posto que as causalidades de cada unha das embarcacións son, infinitas non, pero son bastante amplias, porque se adaptan aos medios, ás circunstancias, ás necesidades do construtor, etc. Pero a grandes rasgos no río Miño podíamos establecer como 7 tipoloxías básicas a partir do cal, ou formas máis ou menos puras a partir das cales pois sale outro tipo de tipoloxías menos puras, por así decirlo. Aquí nesta foto temos un batuxo da cabeceira, neste caso concreto do concello de Outeiro de Rei, perto aquí de Lugo, ca súa pértiga, que o remo que les chaman e co cal se desplazan estas embarcacións. Aquí xa hai outro batuxo, pero lixeiramente distinto ao anterior, é máis ancho, ten a biqueira ou a parte frontal máis pronunciada, pero basicamente sería o mesmo modelo de batuxo con unhas medidas e con unhas pequenas variacións. A forma de remar sería prácticamente a mesma. E para ver as diferencias, ven aquí a colación esta diapositiva sacada dunha publicación do colectivo María Castaña, onde xa vos dá unha idea das variantes ou das grandes variantes que poden ter o que denominamos como batuxo. E estamos falando de un tipo de embarcación, pero que aquí xa ten prácticamente 4 modelos que puderamos diferenciar perfectamente en función do pronunciamento da biqueira ou da maior ou menor rectangularidade, ou se son máis ou menos estreitas na parte de adiante. Bueno, todo este tipo de embarcacións hai que decir que na traseira suelen ser máis anchas para o tipo de navegación do curso alto que na parte da biqueira, que na parte dianteira, que na parte do peito, para cortar mellor a auga, para desplazarse mellor, cuestión que van a perder a partir de, basicamente, Porto Marín. Logo aquí tedes precisamente o que sería unha barca con biqueira, que é unha sucesora do batuxo, que é unha herdeira do batuxo, pero con outras xa características, como son basicamente as dimensións. Aquí, mentre no batuxo estamos falando de embarcacións en torno aos 2 metros de largo, aquí xa estamos falando de embarcacións entre 3 e 4 metros, e que xa non cumplen ese requisito de ter unha traseira máis ancha e unha biqueira ou parte dianteira máis estreita. Prácticamente son unhas medidas idénticas na parte posterior que na parte anterior, non? E, como vedes, pois, bueno, cambia aquí xa radicalmente a forma de remar, xa non é a pértiga, que, bueno, aquí na zona non lle chaman pértiga, chaman de remo igual, ou rema, pero, bueno, o que nos entendemos por remo tradicional ou universalmente xa empeza a aparecer aquí na zona de Porto Marín. Que aparezca estas barcas na zona de Porto Marín, a barca con biqueira, non quere decir que xa non exista o que denominábamos batuxo, que víamos antes. A presencia do batuxo, polo menos a nivel gráfico, está localizada o seu espallamento hacia o sur, nos concellos ou no concello do Samiñao. Hai algunha foto de algún pequeno batuxo que non era nada habitual, pero sí. E logo aquí temos unha foto da famosa barca de paso, que xa é moi distinta da anterior. Aquí xa non podemos falar de parte dianteira e parte traseira, inda que a hai, porque non se rema igual de calquera dos dous lados, dado que os remos non van xusto no medio, sino que van máis hacia un lado, e ese lado máis próximo aos cambós, que son onde se ubican os remos,
onde se fixan, pois sería a zona traseira, pero a barca morfolóxicamente non ofrece diferencias entre a parte dianteira e a parte posterior. Aquí xa non podemos falar de biqueira, aquí falase de volanteiros para as zonas, os travesaños que cubren esa parte anterior e posterior, e aquí tedes un esquema cas partes e cos nomes fundamentales desta barca de pouso, desta barca prácticamente rectangular, que empeza a ter unha presencia importante na zona da Ribeira Sacra, sobre todo ao sur de Porto Marín e fundamentalmente de Taboadas a Viñao hacia os Peares, e que é moi utilizada para o transporte deses abonos que nos parecían antes na documentación do catastro de Ensenada e que víamos antes na fotografía para o transporte dos culeiros de uvas na época da vendima. E aquí nos aparece unha embarcación con unha morfoloxía e unha tipoloxía moi específica e característica, un barco que desapareceu, os últimos restos rescatáronse cando se construiu o embalse de Peares na parroquia da Cova, en Carballedo, en Castro de Carballedo, que é o barco de Dornas. Este é un modelo de embarcación universal, prácticamente primixenio, e casi podemos pensar que é unha embarcación primitiva, posto que sería a idea básica de poñer dous troncos e encima dos troncos unhos flotadores, e que podemos ver pois no Pacífico, no Índico, no Atlántico, en calquera resto de cultura anterga que quede por aí. Este está máis elaborado, leva o nome de Dornos porque Dornos son os paus de castiñeiro que se lle saca, que son vaciados literalmente e realmente para que aumente a flotabilidade, e logo leva unha plataforma. O remo aquí tamén é cruzado con unha particularidade de que teñen distinta dimensión cada un dos remos, porque o remeiro vai sentado nunha esquina dun dos dornos. Entonces, claro, se vai aquí do lado dereito non pode ter a mesma longitude o remo da dereita co remo da esquerda, ten que ser máis longo o do lado oposto, non? Pero o xeito de remar é prácticamente o mesmo, é unha embarcación con unha navegación moi silandeira, posto que o nivel de fricción e flotación sobre as aguas é mínimo, é moi utilizada na pesca porque espantaba pouco os bancos de peixes. Bueno, aquí vedes o esquema, está sacado dunha publicación de Xaquín Lorenzo, que estudiou bastante a fondo este tipo de embarcacións, e aí vedes ese carácter primitivo ou primixenio e universal do que vos falaba antes, que se pode ver no concepto de dous troncos, unha plataforma e unhos remos para moverse para adiante, e vedes pois como os remos teñen esa distinta longitude en función de onde vai sentado o remeiro, se no dorno esquerdo ou no dorno dereito, non? E logo, seguindo o río hacia o curso medio-baixo, encontrámonos Cabatela, que empeza a coller profusión hacia o curso, a parte final do curso que atravesa a provincia de Ourense, que é moi abundante, ou é casi a embarcación tipo da zona de Pontevedra antes de entrar no curso baixo, propiamente xa na zona do estuario. É unha embarcación xa moi distinta ás que estábamos vendo aquí, xa se empeza a parecer a unha embarcación mariñeira, pero sin quilla. Siguen sendo embarcacións con un fondo plano para permitir unha grande estabilidade. Esta está construída en piñeiro, non? E aquí unha curiosidade, por así decirlo, medio antropolóxica, que é unha bateliña, que é tamén utilizada nesa zona de Arbo, das Neves, para o contrabando. Como a batela grande, só que este pequeniña, esta prácticamente se pode levar o lomo dun porteador, de unha persona. Si hai que escapar pola presencia das forzas de seguridade, bueno, pois é unha barca de pouco valor, é unha barca pequena, é unha barca que se pode afochar tamén en calquera esquina, ten unhas paletiñas para moverse e é utilizada única especificamente, ou foi utilizada única especificamente para o contrabando. E logo xa chegando ao estuario, vemos aí que o esquema do que sería un carocho, que é unha embarcación tamén, cada vez nos estamos alexando máis desta zona onde estamos aquí na provincia de Lugo, e as embarcacións tamén collen outro matiz, outra tipoloxía e outra morfoloxía. Este é a foto do carocho, que podíamos identificar casi como unha barca mariñeira, pero non ten quilla, a pesar de que dá esa apariencia
na zona da biqueira, na parte anterior, non? Pero logo no resto é unha barca plana, pero xa lista e preparada para navegar por o estuario, tamén con un sistema de remo cruzado que admite vela, pero que, porque teña vela, non nos pode levar a pensar que este tipo de embarcacións navegaban fora do estuario do Miño, porque a ausencia de quilla non propicia a navegación marítima e son barcas clara e nítidamente de navegación fluvial. E logo vemos aquí o último dos modelos. Este xa é un modelo que se utiliza na zona propia da Garda, xa cando o río se entrega ao mar, a Gamela, e xa é unha barca mixta, ainda que navega no estuario, tamén pode navegar sin alexarse realmente da costa, pero tamén pode facer algúns pinitos pois á beira do mar, non? E a grandes rasgos estas serían as tipoloxías principais que hai no río Miño, que as podemos concretar ou concretizar no número de 7, e logo a partir de aí pois podemos falar de variantes. E, bueno, as dimensións, pois, bueno, xa vos fui comentando un pouquiño, sobre todo nas barcas de paso, que son imponentes, que unha barca de paso pois, se considera como tal a partir dos 5 metros e pico, 6 metros, e poden chegar a ter 10, 12 metros sin ningún problema. Son embarcacións de unha grande dimensión e envergadura. A barca de pouso vense movendo en torno aos 3-4 metros, igual que a barca de Porto Marín. O Carocho que víamos antes é unha embarcación xa tamén de 5, casi 6 metros, por lo tanto xa ten certa envergadura, ainda que está pensada para unha función estrictamente pesqueira, e esta estamos a Gamela pois falando de unha embarcación dos 3 e 4 metros tamén. Para rematar, bueno, aquí vemos sobre a maneira de remar, o rema, utilizado como maneira de desplazamento, e admite dúas grandes formas. Unha, utilizando como pértiga para fincar no leito do río e poderse desplazar, e logo utilizada como se fora un remo de piragua, tal cual. E aquí temos o remo cruzado, vedes como o remeiro vai nun dos dornos, polo tanto vai na esquina da barca, e o que decíamos antes, non poden ter a mesma dimensión, pero é a mesma maneira de remar cruzada que tería a barca con pouso ou a barca típica da Ribeira Sacra, e calquera o mesmo Carocho. Sobre as embarcacións tradicionais hoxe, bueno, levase escrito e vertido ríos de tinta acerca da función que teñen. Bueno, aquí vos traigo unha fotografía de embarcacións tradicionais que están no Ecomuseo de Arxeriz, onde se recollen pois 11 tipoloxías distintas de embarcacións do río Miño, a máis unha do río Sil, tamén tradicional. Non falamos de outros ríos que teñen tamén as súas tipoloxías e as súas variantes e as súas funcións específicas, non? Entón, as barcas tradicionales hoxe, pois, bueno, están aquí neste Ecomuseo de Arxeriz. Aí vedes outra escena e outra imaxe desa sala dedicada ás embarcacións tradicionais. E logo, donde máis perviven as barcas tradicionales? Bueno, esta é unha competición que se celebra todos os primeiros domingos do mes de maio en Seixón. Manteñen esa tradición, a pesar de que o modo tradicional cambiou, de que moitas destas barcas, pero como é un dos lugares que foi mergullado e desapareceu pola impronta do encoro de Belesar, pois, bueno, pois esta xente sigue apegada aos fillos, incluso os que vivían naquela época, pois que agora non viven no Seixón, pero viven en outras zonas como Porto Marín, e aproveitan a festividade parroquial para tratar de rememorar unha tamén das funcións que tiña dese lecer tradicional que eran as competicións de barcas, pois o día da festa do lugar, do pobo, etc. non? E aquí os vemos navegando ca pértica ou remo que chaman eles.
Bueno, e aquí aparecen unhas embarcacións que se corresponden a ese lecer burgués do que vos falaba antes, de finales do 19 e principios do 20, varadas nunha esquina do río Cabe, igual que as poderamos encontrar en Ourense, algunha delas, e aquí hai unha experiencia de fai uns casi 10 anos, donde nun obradoiro se fabricaron estas embarcacións que a principios do 20, mediados do 20, pois servían para que as familias deron un paseo no río, e algo se intentou tamén aquí en Lugo capital, pero realmente as embarcacións tradicionales teñen un futuro máis que comprometido, e agás estes casos como o de Seixón ou no do Museo de Arxeiz, que teñen ou ten a misión de salvagardalas, estudialas, divulgalas, etc., etc., e algunhas que están espalladas individualmente ao longo do río Miño. Hoxe as embarcacións tradicionales perderon a función, perderon o uso para o que foron creadas, e, bueno, sí, nos podemos encontrar algunha, pero a nivel anecdótico. Por un lado, son caras a súa concepción, pero máis que caras, xa non se adoitan co material do que están feito, igual que as modernas. Hoxe, pois, calquer persona se pode facer a un precio moito máis baixo que unha de fibra, pero non é só a cuestión do precio, como vos decía antes, sino tamén o mantenimento. Unha barca de madeira necesita moito cuidado, hai que ter ollo con ela, non lle pode dar o sol, ou ten que estar no río, se ven auga ou ven enchenta pode mover, bueno, pode haber os seus problemas, mentras que unha de fibra ou unha destas modernas o mantenimento pois é mínimo, o cariño tamén é mínimo hacia ela, e se se rompe ou deteriora, bueno, pois se se pode mercase outra, senón non pasou nada, mentras que as tradicionales eran, por así decirlo, fillas dunha necesidade, dunha situación moi concreta, onde o artesán poñía do seu espírito, da súa maneira de entender a vida, pois unha parte da súa personalidade, e había unha afectividade moito maior que como hai con calquer obxecto industrial con respecto ao artesanal, non? Por lo tanto, o futuro das embarcacións tradicionais, desde o meu punto de vista, pois, bueno, está bastante en entredito, e de alguma maneira, mentras non cambie o modo de producción e non vayamos a outra sociedade onde desaparezca, por exemplo, os combustibles tipo petróleo por aí, pois difícil vexo que se volvan a prodigar e que as volvamos a ver, non xa digo na cantidade que se vían antes, pero como algo que un podo decir, bueno, aí hai barcas tradicionais, son tazaqueime ao barrio da Ponte, non sei se hai algunhas, eu non vi ninguna. Eu sei que fai anos se reproduciran algunhas e se intentara, pois, de alguma maneira recuperar, inda que fose festivamente e con esa finalidade de lecer estas embarcacións. Dame a impresión que o día de hoxe prácticamente non existe. Bueno, e para rematar, pois, un pouco de bibliografía de onde saliron algúns destes datos. O Museo de Arxeiz, o Gallego, que é unha investigadora sobre as embarcacións fluviais na provincia de Ourense, Joao Batista na desembocadura, o colectivo María Castaña, que ten un estudio exhaustivo de aquí da zona do entorno de Lugo, Francisco Fumega, José Luis Sobrado, que teñen tamén estudios fundamentalmente da provincia de Ourense, o Museo Etnolóxico de Ribadavia, onde perteñecen algunhas desas fotos, sobre todo das grandes, esas que víamos a xugada dentro da barca, son do Museo Etnolóxico de Ribadavia, a Federación Galega de Navegación Marítima e Fluvial, que ten unha publicación onde saen moitos artículos relacionados, ou artigos interesantes relacionados co mundo das barcas e o mundo do río, e o Catastro de Ensenada, a parte de outros libros de fábrica, tumbos ou ben da Catedral de Ourense ou dos mosteiros que fomos citando. E, bueno, se tedes alguna pregunta sobre o tema. Eu tiña unha que xa contestaste tú antes, que era que sobre o mesmo tema no Río Sil. Hai menos estudos ou aí está menos traballado o tema?
Non, tamén está traballado, o que pasa é que eu aquí non trouxen datos porque, bueno, como íbamos do río Miño, pois, bueno, pero ten tamén unha embarcación típica no curso baixo e medio, logo en Valdeorras hai dúas tipoloxías tamén distintas, incluso ali hai unha asociación que se dedicou a recuperar a Filgueiriña, se chama a asociación, a recuperar as embarcacións tradicionais tamén por o mecanismo do Obradoiro, inda que tamén a situación é como a que vos describía fai pouco, non? E tamén ali nos encontramos cos mismos pasos de barca, bueno, cos mismos non, con máis ou menos a mesma correlación de pasos de barca por a evidencia de que non había pontes, non? E teñen tamén a mesma función estratégica, aparecen reflectidos no catastro de Ensenada, sí, eso para o Sil, despois outros ríos como a Támega tamén ten as súas embarcacións específicas, o Ulla ten a súa embarcación tamén específica, fundamentalmente dedicada á pesca, e nese caso é pesca, abundan menos os pasos de barca, pero tamén hai algún. Prácticamente en todos os grandes ríos as barcas son consustanciales a esa vida tradicional, son os camiños sobre os ríos, non se podería entender a vida na márgenes dos ríos sin a presencia das embarcacións e dos pasos de barca.